Boa tarde, o meu nome é Xosé Xoán Rodríguez e correspóndeme a presentar, moderar este Urbi et Orbi, este último capítulo do ciclo de palestras Nós e o mundo é nós, organizado pola Comisión de Actividades Culturais desta facultade. No seu nome, comunico un profundo agradecimento a todas as asistentes, non só as aquí presentes, mas tamén as que nos seguen polo streaming e as que o fixeron ao longo das anteriores xornadas. Lembramos Celtismo de Irlanda-Galiza, coas profesoras Margarita Estévez Sá, Margarita Santos Zas e Manuela Palacios González, e Composto e Disposto, cos profesores Xosé Luís Forneiro, Enrique Monteagudo e Inmaculada Mas Álvarez. Se ven que non son a persoa máis axeitada para facer a seguinte consideración, sí que teño a oportunidade e non querería deixar pasar a ocasión sen asinalar o fato de estarmos aquí tres homes e ninguna muller, para que a dita comisión tome as medidas que achar oportunas. Dito isto, adianto que o tempo nin as condicións sanitarias permiten intervencións superiores aos 30 minutos, así que axiremos da mesma maneira que se fixo nas anteriores xornadas, é dicer, presentarei os dous palestrantes, ouviremos a primeira das palestras, haberá un turno de 10 minutos para preguntas ou comentarios sobre esta, depois o mesmo co segundo palestrante. Ben, os profesores que hoxe nos van presentear coas súas perspectivas e coñecimentos sobre nós son por esta orden o César Domínguez e o Carlos Quiroga, que procedo a presentar sumarísimamente e en orden inversa, por certo. O Carlos Quiroga é profesor titular da área de Filoloxía Galega Portuguesa do Departamento de Filoloxía Galega desta facultade. O seu campo fundamental de docencia e investigación son as literaturas lusófonas, sin que cumpra agora entrarmos no que son ou non literaturas lusófonas, e a Wikipedia, ou como el propio chamou o oráculo do noso tempo, di que a súa prolífica produción literaria foi merecedora de varios premios a quen e a Lemiño, mas o que non di a Wikipedia e que a nos interesa moito máis neste serán é que ten un profundo compromiso coa lingua e a cultura do seu país, que comprobaremos de certo cando nos fale deses outros nós ocorridos no resto da lusofonía sob a mesma lexenda. A miña esquerda, o profesor César Domínguez, profesor titular de literatura comparada, desta facultade, do Departamento de Lingua e Literatura Españolas, Teoría da Literatura e Lingüística Xeral desta facultade, onde foi titular da cátedra Jean Monnet entre 2012 e 2015 e é catedrático honorario da Universidade de Sichuan, e tamén ten varias entradas na internet onde se poden consultar os seus méritos e as súas publicacións. Mas o que a nos importa neste caso, e que eu tive a sorte de comprobar como alumno, é que é un auténtico placer ouvilo falar en literatura comparada e moito máis se como hoxe o fai focando a análise na literatura e na cultura do noso país. Nomeadamente, o profesor Domínguez revisará unha subsección concreta da revista Nós, comentará os principais referentes estranxeiros da publicación. Sen máis, agradezo non só aos asistentes, mas tamén ás palestrantes a súa vontade de participaren e dou a palabra ao profesor Domínguez. Muchísimas grazas. Quero comenzar por, obrigadamente, moi gustosamente agradecer ao equipo de Canal pola organización destas jornadas. Non é un agradecemento valeiro, senón por razóns específicas que vou mencionar nun intre. E tamén un gusto ser presentado por un estudante con que, como el mesmo sinalou Xosé Xoán, compartimos aulas. Teño que decir que, malia que o convite do decanato ten xa algún tempo, por diversas razóns, as notas que vou a presentar hoxe non puden redactalas máis que esta mañá. Polo tanto, disculparán non sei se a desorganización ou a febleza da presentación. Ben, malia que, segundo os datos proporcionados co gallo da exposición Galicia de Nós a Nós, organizada pola Xunta de Galicia, os datos son os que están recollidos na parte dereita,
ao maior volume de colaboracións na revista Nós pertence á literatura, os marcos referenciais das literaturas estranxeiras estudados limítanse na actualidade a 4. O portugués, sinaladamente por Aurora Marco López e Celia Valiente Fernández, o irlandés por Alberta Llegue Leira e María Jesús Lorenzo Modia, o vasco por Joaquín Ventura e o italiano por María Consuelo de Frutos Martínez. Neste contexto, resulta, e esta é a razón o motivo a que me refería a Eunintre, resulta extremadamente axeitada a iniciativa posta en marcha polo decanato da Facultade de Filoloxía relativa á exploración do tema Nós e o mundo e nós. Moitos máis estudos como estes listados que traballan no ámbito da enumeración e a descripción a literatura son imprescindíveis, pero paralelamente compre abordar tamén o ámbito da dinámica da revista Nós, na medida en que a revista fixo intervir a grupos de axentes que participan nunha lógica estructural de posicións. Unha desas posicións é a relativa ás conexións internacionais, segundo se recolle nas programáticas primeiras verbas do número do 30 de outono de 1920. Dunha banda, están recollidas na pantalla as citacións, Nós a ser a representación no mundo da personalidade galega na súa ansia de se afirmar como valor universal, autóctono, diferenciado, dentro ou fora da terra. Doutra banda, e continuando con estas primeiras verbas, querendo suprimir intermediarios entre o pensamento galego e o pensamento dos povos cultos, Nós abre as súas páxinas a prestixiosas personalidades estranxeiras que han informar o público galego do movimento de ideas no mundo civilizado. A miña intervención de hoxe procura ser unha moi mínima contribución á investigación da dinámica de Nós. Malia que o obxecto revista é relativamente fácil de definir, alo menos en termos da biblioteconomía, para a que se trata dunha publicación periódica de contido variável, Nós é un obxecto extremadamente complexo de inserir nun marco definitorio. Segundo se di nas enriba citadas primeiras verbas, Nós a ser un estudo piedoso e devoto cheo de sinceridade de todos os valores galegos. Obxectivo que se reflicte nunha variedade de contidos que vai do lingüístico e literario ao artístico, etnográfico, filosófico e político, sen esquecer a propia creación literaria. En consecuencia, imponse o recurso ao pragmatismo co recoñecemento de que os modelos e generalizacións que se poidan construir e estabelecer só serán válidos para determinados sectores dun conxunto de lindeiros fluídos. Paul Agon sostén que unha revista, cito, é unha realidade de dúas faces. É un feito de discurso e inclúe a este respecto non só textos críticos ou de ficción, senón tamén un metadiscurso sobre as súas intencións, como é o caso das primeiras verbas que citaba, pero tamén, e continúo con Agon, é un feito material, moviliza recursos financeiros, unha ou varias persoas que asumen as tarefas de reunión de textos, elaboración e difusión, así como un grupo lector máis ou menos amplo. Fin de cita. Non se trata só de que as fases discursiva e material estean intrínsecamente implicadas, senón tamén que o propiamente discursivo e o metadiscursivo son difíciles de deslindar. Este é o caso da sección da revista titulada Os homes, os feitos, as verbas, presente dende o primeiro número de 1920. Os homes, os feitos, as verbas é unha sección xeralmente sen sinatura, polo que cabe pensar que as súas liñas directrices son responsabilidade do equipo de redacción. Malia que esta sección non presenta sistemáticamente divisións internas,
é recoñecível a presenza dunha subsección que consiste nunha revista de revistas. Esporádicamente titulouse simplemente Revistas, con novas doutras revistas, tanto nacionais como internacionais, xa dende o devandito número primeiro. Polos datos dos que dispoño, entendo que o funcionamento de nós como revista de revistas nunca foi estudado. Un obxectivo para que se conta coa ferramenta inestimável do índice elaborado por Xosé Ramón Fernández Oxea co gallo da publicación facsimilar de 1970. Porén, a comprobación da exactitude deste índice e a revisión dos contidos da revista de revistas só poden facerse manualmente, pois na digitalización feita para a galiciana non está habilitado un sistema de procura léxica para todos os números. Ademais, cando o está, a procura só pode facerse páxina a páxina, o cal evidentemente complica a procura de información. En función dos datos proporcionados polo índice, na súa historia nos entrou nun diálogo con un total de 122 revistas que presentan unha distribución por orixe recollida nesta táboa segunda. Da información de 21 revistas de Galiza, 21 revistas de Portugal, 13 de Madrid, 13 de Argentina, 9 de Cataluña, 6 do resto de Francia, porque vedes que intento recoller cando hai algún tipo de especificidade nacional, regional, como, por exemplo, Bretaña ou Occitania, etc., etc. Obviamente, unha táboa como esta ofrécenos unha instantánea da historia completa de nós, que compre, eu non podo facelo para hoxe, complementar cunha perspectiva evolutiva en termos de entradas, continuidades e saídas de cada unha destas revistas, porque iso vai marcando con quen establece o diálogo nós. En calquera caso, a luz destes datos, pódese concluir que nós construiu unha notável rede intertextual con revistas do resto de España, Europa e América, cuxos nós centrais pasan pola propia Galiza e Portugal, en primeiro lugar, sería o núcleo, para dar paso a continuación ao espazo ocupado por Madrid, Argentina, máis propiamente Bos Aires, porque das 13 revistas argentinas, 12 están localizadas en Bos Aires e unha en Córdoba, e Cataluña, seguidos a maior distancia por Francia, Valencia e o País Vasco. Esta rede intertextual apóiase noutra rede, a interpersoal, que foi determinante, por exemplo, podemos plantexar como hipótesis, a hora de dar conta de revistas publicadas por institucións da Galiza espallada, como chegaban esas revistas á redacción de nós. Trátase dunha conexión denominada por Daphne de Marneffe lógica de solidariedade, que non nega o feito de que a publicación de nós representou un acto de toma de posición no espazo conformado por todas estas revistas. Hai algunhas de revistas con que partilla intereses, pero outras revistas coa que está totalmente en contra e, por tanto, vai dar conta deses desencontros no espazo revistas de revistas. En ocasións, a toma de posición, que obviamente evoluciona ao longo da historia da publicación, afecta a cuestións precisas de carácter literario, cultural, estético, político, etc. Este é o segundo asunto que quixese abordar hoxe. Unha das 13 revistas madrileñas coas que dialogou Nous foi la Gaceta Literaria Ibérica Americana Internacional Letras, Arte, Ciencia, cuxo primeiro número se publicou o 1 de xaneiro de 1927 baixo a supervisión do equipo formado por Ernesto Jiménez Caballero como director fundador e Guillermo de Torre como secretario. As verbas programáticas nesta ocasión, no caso da Gaceta Literaria, correron a cargo de José Ortega y Gasset, para que en la Gaceta viña a cumprir a función, cito, de periódico de la literatura española, literatura en el sentido más amplio, española en un sentido enorme. Coa vista posta, e continúa Ortega y Gasset, en que Madrid, Barcelona
pero también Lisboa, Buenos Aires, lleguen en efecto a sentirse barrios de una gigante urbe de las letras. No primeiro número do ano 1927, do 15 de xaneiro, nos xa dá conta da aparición 15 días antes de La Gaceta Literaria, con una nota asignada por SN, que corresponden a Esperadan Namaquizos, un dos seudónimos empregados por Vicente Risco. Risco salienta positivamente, en primeiro lugar, cito, o recoñecemento da igualdade, polo menos literaria, dos idiomas peninsulares, por parte da nova revista madrileña, que dá un espazo ás literaturas das distintas linguas da península, para inmediatamente censurar o programa de Ortega y Gasset. Con respecto ao que di ese programa, no tan ben. No tan ben, a receta que para desprovincianizarnos nos aconsella o profesor Ortega y Gasset non semella iso descender da provincia a suburbio? E aquí había que daba a receta oposta. E máis, non deixamos como a il de abrigar a esperanza de que agora veña a nosa volta, cansos xa os outros. Ante isto, a este respecto é significativa a operación de Risco consistente en ler unha contribución do primeiro número de la Gaceta Literaria, pero que non está na primeira páxina, tamén como posible programa. Trátase da debida a Xoao de Castro Osorio, titulada A Esperanza Lusíada e a Fraternidade Ibérica, na que se recolle, cito, a esperanza de darmos ao Imperio Lusíada, Brasil, Portugal, Angola, Mozambique, unha civilización nosa. Ante isto, Risco pregúntase, cual das dúas voces, a de Ortega Gasset ou a de Osorio, é a nosa nesta primeira folla da Gaceta Literaria? As posicións contrapostas de ambas as dúas revistas evidenciáronse en toda a súa profundidade co gallo da publicación o 15 de abril de 1927 dun artigo anónimo na Gaceta Literaria titulado Madrid, Meridiano Intelectual de Hispanoamérica, no que se defendía a seguinte tese. Frente al monopolio galo, frente a la gran imantación que ejerce París cerca de los intelectuales hispanoparlantes, tratemos de polarizar su atención, reafirmando la valía de España y el nuevo estado de espíritu que aquí empieza a cristalizar en un hispanoamericanismo extraoficial y eficaz. Frente a la imantación desviada de París, señalemos en nuestra geografía espiritual a Madrid como el más certero punto meridiano, como la más auténtica línea de intersección entre América y España. Madrid, punto convergente del hispanoamericanismo equilibrado, no limitador, no coactivo. A resposta, dende o outro lado do Atlántico, non se fixo agardar, coas reaccións recollidas en revistas uruguaias e moi especialmente pola súa virulencia na porteña revista Martín Fierro, que no seu número de 10 de xullo de 1927 conseguiu reunir a tirios os escritores de Boedo e troianos, os escritores de Florida. Pablo Rojas Paz, por exemplo, preguntábase, cito, ¿y qué hora ha de ser para que no estemos atrasados? E concluía que América está en ella misma y no es necesario que se interne por caminos extraños en busca de su propio porvenir. Mientras que Santiago Gandulla apunta ás razóns económicas que se agochan detrás do interese español por América. Cito, su naciente interés por los países de este lado del Atlántico no proviene de un arranque de simpatía intelectual, sino por las posibilidades que esos países ofrecen como mercados para el libro español. Jorge Luis Borges, pola súa banda, rexeitou o ofrecemento madrileño na medida en que, cito, Madrid non los entiende. Una ciudad cuyas orquestas no pueden intentar un tango sin desalmarlo, una ciudad sin otra elaboración intelectual que las greguerías, ¿de dónde va a entendernos? ¿Qué va a saber de la terrible esperanza que los americanos vivimos? En setembro de 1927, o costarriqueño semanario Repertorio Americano reproduciu este ensayo a petición do até o momento anónimo autor, pero revelado xa como Guillermo de Torre. A polémica provocada pola proposta de Torre ten sido ben estudada, por lo que é innecesario que eu repita aquí o xa exposto cos magníficos traballos de Celina Manzoni, Carmen Alemán Bay ou máis recentemente Sara Bossoer, entre outras investigadoras. Porén, todos estes estudos presentan un panorama polarizado entre a vanguarda española e a vanguarda latinoamericana, cando en realidade
unha modernidade literaria fixada polo meridiano madrileño estaba a afectar outras latitudes literarias. Borges, por exemplo, introduciu a importancia do referente italiano para as letras argentinas. Cito: «Ni en Montevideo ni en Buenos Aires, que yo sepa, hai simpatía hispánica. La hai, en cambio, italianizante». Agora ben, a reacción en contra do meridiano madrileño tampouco se limitou ás literaturas maiores dunha e outra banda do Atlántico, senón que tamén interviñeron axentes en representación das literaturas menores. Nun artigo titulado Los meridianos de Hispanoamérica do 31 de agosto de 1927 no xornal El Sol, Agustí Calvet y Pascual, coñecido polo pseudónimo de Gaciel, sinalou: «Lo de menos es la manera como ante la afirmación de que Madrid sea el meridiano intelectual de Hispanoamérica ha reaccionado Buenos Aires o una parte de Buenos Aires. Lo saludable es advertir que si se ofreciese la ocasión, reaccionarían lo mismo, no en la forma ni en el fondo, sino en sentido de franca disconformidad, no solamente una parte de Montevideo, Santiago de Chile, México, Bogotá, Caracas y Río de Janeiro, sino también, y es lo que me interesa, de Lisboa, Barcelona, Santiago de Galicia y Bilbao. Asignar a Madrid exclusivamente la función de meridiano intelectual de toda Hispanoamérica o Iberoamérica, una de dos, o es exagerar muchísimo la importancia, indudable o muy grande, que el meridiano de Madrid ha de tener en el conjunto de una armoniosa esfera, o es empequeñecer más todavía la grandeza de esta. A posibilidad indicada por Gaciel, cito, de que los catalanes dijeran que el suyo, o seu meridiano, pasa por Barcelona, foi estudada por Antoni Martí Monterde hai poucos anos. Por os datos dos que dispoño, unha posible reacción dende Galiza, porén, non ten sido obxecto de análise. A primeira reacción de nós data do 15 de outono de 1927, cando nunha nota na sección Os homes, os feitos, as verbas, co gallo da Festa do Libro en Cataluña, asinada por AVP, Antón Villar Ponte, lamenta a escasa participación galega na festa. Cito: «Na nosa Galiza, os mercadores foron poucos, como de cote e de libros galegos, menos». E sinala que Barcelona, a seguir, cito, «sendo a metrópoli peninsular máis digna de exercer hexemonía. Digan os que queiran os gaceteiros», obvia referencia a la Gaceta Literaria, «propagadores da absurda idea de que Madrid sexa o meridiano intelectual de Hispanoamérica». A reacción en contra do meridiano madrileño e os seus defensores atopou unha nova ocasión un mes máis tarde, o 15 de Santos de 1927, esta vez por mor da afirmación de la Gaceta Literaria 15 días antes de que a traducción fragmentaria ao castelán do Ulises de James Joyce a mans de Ernesto Jiménez Caballero, ofrecida nas súas páxinas, é, cito de la Gaceta Literaria, a traducción primeira en España, según creemos, deste espléndido libro. O anónimo comentarista de Nós, e penso que moi probablemente sexa Vicente Risco, afirma, cito: «Os leitores de Nós saben, e os homes do Meridiano ignoran, polo visto, que neste noso boletín, e no seu número 32 do 15 de agosto do pasado ano 1926, publicáronse traducidos directamente do inglés ao galego por Ramón Otero Pedrallo uns anacos dos máis característicos da novela de Joyce que ocupaban 9 páxinas. E engade, a no ser que eles pensen que estas traducións e estudos de Joyce feitos en Galiza e en lengua galega non foron feitos na España. É claro está que non o foron na España estreita, unilateral e pequena que se rixe polo meridiano consabido». Con respecto á traducción de Ramón Otero Pedrallo do Ulises e a súa posición nas distintas traduccións fragmentarias, realmente a primeira non hai unha anterior a castelán feita en Bos Aires, ocupeime nun número de Grial de 2014. Até 1929, 3 anos antes da súa extinción, la Gaceta Literaria tivo unha presenza relativamente esporádica na revista de revistas de Nós, limitada a informar da atención prestada pola revista madrileña ás literaturas periféricas, como, por exemplo, a exposición do libro catalán organizado pola propia Gaceta en Madrid, o artigo de Evaristo Correa Calderón dedicado ás relacións entre Galiza e Portugal, ou a recensión positiva de paisajes e problemas geográficos de Galicia de Otero Pedrallo.
A falta dun exame máis exhaustivo da documentación, ni tan siquera a reactivación da polémica sobre o meridiano por parte da Gaceta ao longo de 1928 suscitou interese nos redactores e colaboradores de Nós, cuxo seguimento explícito remata o 15 de abril de 1928 coa seguinte afirmación anónima: non é preciso meterse de novo na discusión do meridiano. O mellor será que cada terra se rixa pola súa hora. Somente de tal xeito se mantén a armonía cósmica. Porén, as referencias realizadas en No ao meridiano dos gaceteiros só pode ter sentido nestes termos de se tratar dun asunto coñecido polos seus lectores. Nese sentido, imponse unha investigación dunha banda sobre a rede social de Nós, é dicir, as súas relacións humanas en termos de circulación de colaboradores, participación en proxectos comuns, intercambios epistolares, etc. E doutra banda, das lóxicas de solidariedade e concorrencia no campo social galego a través das 21 publicacións recollidas na Tábua 2, así como dos principais xornais, porque ten que estar aí para que os lectores de Nós saiban de que se está a falar. A imaxe fixa que nos fornece esta Tábua 2 amosa con claridade a centralidade para o proxecto cultural da xeración Nós dos meridianos que pasan na Galiza por esa A Coruña que fita as brétemas de Irlanda e ese Vigo que fita os rañaseos de Nova York, ao decir de Risco no seu poema futurista Ujujuy, Portugal, Madrid, Bos Aires e os países de fala catalá. A estas alturas, inimaginável habería ser para os seus membros que na década seguinte o alzamento fascista motivaría o espallamento da intelectualidade galega en América, moi especialmente en Bos Aires, e serían protagonistas da sustitución do libro español polo libro argentino, un paradoxo que ten sido analizado por Beatriz Sarlo en Las Argentinas de Seoane. Remato. A análise da polémica en torno ao meridiano madrileño e a reacción por parte das axentes das literaturas maiores e menores é unha magnífica oportunidade asemade para repensarmos teorías contemporáneas sobre a literatura mundial. De ditas teorías, adquire un espesor revelador á luz desta polémica a proposta feita por Pascal Casanova no seu libro de 1999, La République mondiale des lettres, dun espazo literario mundial unificado por un meridiano, o que ela chama o meridiano literario de Greenwich, que, cito, institue o presente, é dicir, na orde da creación literaria, a modernidade. Pódese medir así a distancia ao centro dunha obra ou un corpus de obras, en relación coa distancia que as afasta no tempo dos cánons que definen, no momento preciso da avaliación, o presente da literatura. O concepto de meridiano de Greenwich amosa que Casanova só necesita dun só campo nacional, o francés, sobre o cal construe a súa idea de espazo literario mundial, e dunha súa temporalidade en relación coas cales todos os demais campos son avaliados. É o mesmo proxecto que o de Guillermo de Torre uns 80 anos antes. Na páxina precedente a desta cita, Casanova toma as seguintes palabras de Pierre Bourdieu para enfibelalas co seu discurso. Cito: hai, segundo expresa Pierre Bourdieu, un tempo propio nos acontecementos capaces de crear data no universo literario que só lle pertence a este e que non é ou non necesariamente sincrónico coa medida do tempo histórico, ou sexa político, e que se ten imposto como oficial e lexítimo. Na proposta de Bourdieu, é a propia loita a que fai a historia do campo. Temporalízase mediante a loita. Compre preguntarse a este respecto como é posible que campos distintos parezan ter temporalidades semellantes en momentos concretos ou que algunhas revolucións estéticas se expandan dun campo a outro. A preguntas como estas procura responder o concepto de meridiano de Greenwich, claro que, como no caso do meridiano madrileño, non é unha solución satisfactoria. Moitas gracias. Ben, moito obrigado, profesor Domínguez, por esta intervención. Agora temos 10 minutiños antes da intervención do profesor Quiroga. Se alguén ten unha pregunta, por aquí, non?
Preguntas? Preguntas ou comentarios? Non? Pois, eu sí que quería preguntar en que medida, porque claro, todas ocorre moitas veces que se colocan todos estes debates que hai en revistas, todas estas discusións, en que medida isto xogou un papel posteriormente, é dicer, en que medida isto descendeu de ser un debate entre intelectuais e tal, e chegou a poder ter un papel esta vontade de universalidade por parte do grupo Nós e nomeadamente da revista, en que medida podeu chegar a xogar un papel no proceso de construcción nacional galego? Xogou o papel a través do exilio, cando de repente moitos dos protagonistas que estaban a traballar no Círculo de Nós e outros que non estaban a traballar directamente pero con colaboracións máis esporádicas atopáronse en Bos Aires coa vontade de construir un proxecto nacional. En principio debía continuar sendo en galego, para iso estaba en primeiro lugar a comunidade lectora galega, que non quere dicir que sexa galega falante en Bos Aires, e pouco a pouco singulariza aí no caso de o proxecto de Luis Seoane, Arturo Cuadrado, o proxecto da colección Pomba, que se inicia en galego e rapidamente teñen que cambiar ao castelán, aínda que se manteña a idea do proxecto de construcción nacional, pero teñen que mudar de lingua porque o público non é suficiente dabondo para manter a opción galega. E tamén cando comezan a apoiar a traducción ao castelán de literatura do Brasil e de linguas amerindias a través das coleccións hispanoamericanas creadas polos exiliados galegos. Creo que ese é cando de repente se atopan que Bos Aires pasa a convertirse na capital do mercado do libro en castelán. Máis preguntas? Alguén ten unha pregunta? Ou comentario? Non, pois parece que todo perfectamente claro. Pronto, pois xa apresentado o profesor Quiroga, pasamos directamente á súa exposición. En cualquier caso, se máis adiante houber preguntas para César, pois tamén se poderán colocar, chegado o momento. Eu cada vez estou máis analóxico, mas vendo o nivel que isto tomaba nestes días, tamén me dei o luxo de preparar algún cromo. Creo que é unha feliz iniciativa. Eu teño moi boa sintonía como decanato desta altura, seguramente tamén polas circunstancias afectivas en que todos nos movemos, mas creo que esta iniciativa e a de manter o bar aberto, creo que é moi afortunado para manter un pouco de cohesión. E cuanto á falta de mulleres, a Carmiña, que debe estar aí na casa, debía estar aquí falando do modernismo brasileiro, porque este asunto pode tocarlle. Eu fui enrolado, mas sabendo que arriscaban, porque a miña pretensión inicial era facer algo máis gamberro do que vai ser. Ainda que vou presentar aquí o asento de batismo da revista Nós, eu quero falar do nome de Nós, basicamente, mas non só.
De facto, o primeiro título que lle dei era Os alienígenas e a revista Nós, por ter observado a ocorrencia Nós noutras cabeceiras, noutras latitudes absolutamente disparatadas, cando non había internet e cando non había medios tan fluidos como agora. En fin, até por ser o encerramento e que isto teña que ser máis leve, pois non debería colocar unha nota que me vexo obrigado a colocar, abandonando un pouco o ton diletante e até anecdótico. O foco vai ser de cualquier modo o da revista, o do nome da revista Nós, que naceu en 1920, mas polas circunstancias do que foi sendo dito, creo que César é o primeiro hoxe, parabéns pola comparativística das medos e só dunhas notas desta mañá conseguiches arrumar tan maravillosamente este comentario. Só saiu o nome de Portugal dunha maneira, en fin, equitativa con o resto, mas creo que ainda merece máis énfase. Entón, quero colocar esa énfase que eu pensaba que era innecesaria para comezar a falar do detalle quase anecdótico que eu colocaba. E, bon, non tanto por amor ao coñecimento e á verdade, que tamén, mas porque ese lugar que pensaba común se disimula, pois a aproximación ao asunto pode ficar un bocado máis ainda desconcertante e diletante do que sería esperável, desposeída do certo rigor que por outra parte tamén ten. Refírome á evidencia de que Portugal anda na revista Nós galega en sobredose no conxunto dos números. As tantas, en fin, toda a xente está farta de saber e as tantas era por iso que ninguén decía, penso agora, en fin. Sexa como for, vou recordar apenas algún detalle para deixar afirmada certa polaridade imprescindible no meu achegamento ao batismo da revista. O primeiro número, só vou colocar estes dous cromos do primeiro número, abre con un breve poema de Teixeira de Pascuais. Abre, despois das palabras iniciais de Risco, fala do sol e está dedicado aos xoves poetas galegos. É colocado como patriarca, é colocado no altar principal entre o elenco de colaboradores con outros portugueses, claro inicio do rumo a seguir. Vicente Risco pois tamén dedica a Pascuais varios parágrafos de louvor e fai referencia ás cartas cruzadas con o amado mestre que coloca ao lado de Rosalía e Pondal. En fin, o poeta marantino era na época o escritor portugués de maior prestixio fora do seu país, Cataluña provoca nostalgia, en fin, e ten na altura un lugar de privilexio na Galiza, onde as súas obras son recibidas con mimo especial. E, en fin, recíprocamente, a inclinación de Teixeira por esta terra, que xa se evidenciara en etapa anterior á da correspondencia con os galegos, vaise tornando xenuína paixón. En 1912, no primeiro manifesto saudosista, estaba a Galiza como un bocado de Portugal sob as patas do León de Castela. Bon, tópico. Ao igual que na dedicatoria dos poetas lusíadas, está xa a memoria rosaliana, en fin, para alén de que no Maranus se aplica en terceira edición de forma plena a oferta a Galiza, terra irmá de Portugal, que a divina saudade transfigura. En fin, observando o fenómeno en contexto, tamén sabemos que a abundante presenza e mención de Portugal e mundo portugués cuxo, en fin, espectro comparece aquí macizamente na nova publicación, non é sistémicamente nada novo, pois o ven enfatizar a tendencia da nosa terra e, en fin, de outros moitos meios impresos que escrebían en conxunto un capítulo único do galeguismo, descubridor dos antigos vínculos e lanzado para unha lusofilia que de repente era correspondida. Eu pensei que isto tería aflorado polo menos onte. Os exemplos neste sentido pois son numerosos e a bibliografía é enorme e detallada, como a tese de doutoramento neste sentido do noso ilustre decano, señor Elías Torres Feixóo Torres, que foi un pouco a súa estrada de Damasco, cun mapeamento de medios periódicos da época que comproba, en fin, o recurso constante a Portugal. En fin, hai outras sinopses máis abreviadas a que eu tamén me teño dado, que explican e apoian esta
esta pata sólida, contundente de nós, que vai ter unha proxección e unha importancia decisiva na marca galega, ya ten etiquetado, que apareza o nacionalismo, despois de provincialismo, regionalismo, e que se torne como elemento identitario para erguer discurso, precisamente tamén contra España, como antes falamos. Bueno, ben, esta a fundamentación necesaria para o que segue, relativo ao nome da revista. A outra é a conexión irlandesa, a segunda polaridade que, en fin, xa non terá que ser recordada, porque a rica mesa do primeiro día ensinounos bastante sobre ela, tamén as outras, bon, en fin, da Margot Sponer, creo que o da tipografía que xente pareceme fantástico. Bon, o da tipografía tamén me importa moito aquí para as cabeceiras e para nós. En fin, non vale a pena entrar en concorrencias de tamaño, ainda que sí que importa, ou de ton, o caso irlandés, o caso portugués, bon. Mas no caso que nos ocupa, tal vez sí, a propósito das fontes inspiradoras da xeración nos galega, en concreto sobre, en fin, o seu mesmo nome, que este é o asunto, para mí. Bon. O Sinn Féin, que foi aquí mencionado no primeiro día, pois foi fundado como movimento político na Irlanda en 1905. O da cronoloxía é importante polas ocorrencias síncronas e asíncronas destes nomes. Bon. Foi fundado en 1905 e é tentador apontar que o significado deste nome en gaélico, nós mesmos, podería ter influído no da revista galega, nacida en 1920. Cabe posibilidade de haber aí reverencia ao espectro irlandés, un dos focos de interese probado no galeguismo de inicio da centuria pasada. Mas, se nos voltarmos para o coñecemento de linguas dos nosos paisanos, que xa se falou aquí tamén, de que se traducían do francés ou daban aulas, recibían aulas de... en fin, nen para a súa solidariedade que a ternura dos povos oprimidos e a Irlanda da altura naturalmente merecía. En fin, nunca encontrei argumentos claros que defendesen a vía nominal irlandesa neste sentido. Só así unha suxestón, que coincidencia, o Sinn Féin significa isto e a revista significa este outro. Bon. E sempre me resultou, claro, máis natural a conexión lusófona. Outro dos focos de igual ou maior apetencia converxente, como xa aludín e probado por parte dos promotores galegos. E cando comecei a resistar a ocorrencia de outros nós circulando en Portugal e no Brasil, sobre todo cando no Brasil, recordou os alienígenas, máis ou menos na mesma época, e de como raio veo pasar aquí un nós con esta potencia. Antes e depois da aparición galega. Pois, en fin, a procura de vínculos entre eles foi inevitable. Debo advertir que estas constatacións que representen algo máis de que coincidencias, mesmo quase síncronas, que sexa posible aventurar influencias, imitacións ou algún tipo de continuidades, pois non, é un degrau para o que non achei, xa vou desmontar a expectativa, definitivo ponto de apoio. Mas o patamar das evidencias constatadas é amplo e rico e tamén nos descobre alguna figura que se parece a Risco, filofascista, bon, filoloxista, depois filofascista, agora vamos, agora vou aludir a ela. Mas, bon, polo meio unha nota letruda. Autores rusos do realismo poucos anos despois de nós, bueno, ainda estábamos funcionando, do realismo socialista, a comezar por Gorky, foran ditos nalgún momento inspiradores do neorrealismo luso. Bueno, cada un fala un pouco máis do que xa, len os rusos, están ligados ao Partido Comunista, bueno, na verdade, bueno, tamén se dixo algo parecido de que algúns autores norteamericanos como Steinbeck ou como Caldwell, pues, podían ser inspiradores, bueno. Pois, na verdade, e hoxe está eso probadísimo, eran prosadores brasileiros, Carmiña, Raquel de Queirós, Xorxe Amado, Xosé Lins do Rego, os que servían de fonte inspiradora e Amado para o surximento da nova proposta estética. Falaban de Gorky, mas os rapaces novos estaban lendo Cacao, os Capitanes da Areia, do Xorxe Amado. E sentían a araxen das letras da mesma lingua pairar sobre a súa propia realidade. Non hai mímese, hai, en fin,
non digo que non sexa auténtico o neorrealismo luso, mas o que leron, o que lle provocou non foi Gorky, obviamente, e non serían ruso se conseguisen un libro del. Esa real inspiración para labrar obras de autenticidade propia na mesma liña. Está hoxe estudado e probado de corrosionismo nordestino. Tocada a evidencia de Portugal a andar na revista Nós Galega en sobredose, debe agora afinarse que tipo de Portugal é o que anda aí. Pois, moi sumariamente, é o Portugal de primeira liña, da primeira división. Porque o mapa, como en todos os casos, é moito máis complexo. O espectro intelectual e literario da altura no país do lado ten, polo menos, para alén da cara A, outra vertente moito máis xoven, con insultados lazos tamén con a Galiza. A cara A, pois, a maior e central, pois estaría ocupada polo saudosismo, pola renascenza portuguesa, que suxere unha renovación á descoberta de fundamentos profundos da propia tradición, en fin, é a procurada explicitamente por Risco e compañía. E a cara B, hai outra cara B, un modernismo máis xoven e de choque, que se aliñou no mesmo instinto das correntes da vanguarda da Europa, da época, e confronta, renova a centralidade e as tradicións, ten, no entanto, vínculos igualmente profundos con a Galiza. Non, evidentemente, con Risco e algún galeguismo, en que tal vez se poda chegar a afirmar que hai algún posicionamento antimodernista e acabará por haber firme por parte de Risco, porque tanto o círculo do Nós Galego como o de todo o galeguismo procuran referentes e tentan alianzas con a primeira división, obviamente con o círculo máis nobre do mapa portugués. E, até porque neles, nos galegos, eses fundamentos profundos da propia tradición que os portugueses procuran, pois é o que lles interesa, é o que sintoniza con eles, reencontran os elos matriciais con a Galiza. Mas non esquezamos que ao mesmo tempo os galegos andan de ollo e constantemente se cita no que acontece, para alén de Irlanda, en xeral na Europa, con un instinto cosmopolita. E isto combínase. Que a nós galegas interesa pola cara maior de Portugal, ese Portugal plural e literario da altura, colocando a prioridade absoluta no saudosismo, na renascença e no saudosismo, obvio. Hai montes de probas tamén. Non vou citar lugares comuns, mas chamoume a atención para este asunto, buscando o relacionamento dos novos, como un novo galego, na mesma altura en que nace o primeiro número, un xoven con a idade do século, tiña 20 anos, Manuel Antonio, ten a ousadía de escrever a Vicente Risco para solicitar o seu magisterio sobre as novas tendencias literarias. E este responde un mes despois, aos poucos de facer 36 anos, con bastante detalle bibliográfico e descritivo das correntes, unanimismo, cubismo, creacionismo, en fin, ultraísmo, futurismo, mas no medio de todo isto coloca que Cecais nos interese moito máis, en fin, o folclore e o saudosismo portugués, tamén o haikai xaponés, etc. Na fórmula magistral, non me vou parar, vou colocar unha serie de citacións a seguir, mas non os vou comentar, vai ficar palla para a recolla final disto. Na fórmula magistral do Nós Galego, a partir dos designios do seu principal mentor, non anda ismo de ningunha clase, digo, tipo, é iso posicionamento antimodernista, nin que fose portugués, non o di aí, mas isto resulta evidente non só nas declaracións teóricas, tamén na correspondencia procurada, nos magisterios convidados, na realidade participativa, en fin. E, con todo, sempre tive a impresión de haber moitas máis conexións entre o Nós Galego e o modernismo lusitano, mesmo brasileiro. Que, insisto, non van pasar de palpites. Estou a referirme a certas coincidencias de atitude e mesmo práctica. Por exemplo, Manuel Antonio, que fai esta consulta e que é o xoven,
lanza en 28 de xuño de 1922 o manifesto asinado con Álvaro Cebreiro, en que o capítulo 3 se chama tamén Nós, para pasar a definir a posición estética e de rebeldía da mocidade da nosa terra, en cuxo nome asegura falar. Aquí xa foi mencionado Manuel Antonio onte a propósito de Valle Inclán e de los niños atacados. Seguramente por coincidencia e casi en simultáneo con a revista Nós, e xa vou entrando en materia, estaba sendo publicado en Sao Paulo outro manifesto de título exclusivo Nós. Que isto foi o amigo que me deixou, este é o papel original que eu encontrei no Brasil e quedei alucinado pola tipografía e por outros, que pinta isto aquí do outro lado do mar? Unha vez conseguida datada o documento, abre o número 3 da revista Claxon, o índice, capa, índice, manifesto Nós. Vou deixar tamén para palla o contexto desta revista. Tiña sido en febreiro a Semana Moderna, e este manifesto aparece na revista, no número que se publica en maio, creo que foi, pon aí a data, pouco despois, asinado por un rapaciño, nacido en agosto de 1895, un rapaciño chamado Antonio Ferro, que de momento é un rapaciño, mas que ten ligazóns ao Orfeo. E este nome apareceume constantemente nos traballos sobre Pessoa, nas cartas, nas brincadeiras, nas fabricazóns de Caeiro e Álvaro de Campos, que eran heterónimos galegos, e anda ligado á revista Orfeo, que foi publicada en 1915. Vamos mal de tempo, non? Vou ter que abreviar. O século pasado foi o século das revistas, os novos fanzines, que a broza nova que está chega un pouco fora de século, mas ainda terán algunha oportunidade. O século pasado foi glorioso, e Orfeo e a presenza son dos estandartes que marcaron época en Portugal. O proceso de fabricación previo, anterior, con a discusión de nomes, que tamén mentarei, pois teñen relación con a Galiza, que van ficar para o papel, mas non para aquí, e vou mencionar apenas algún detalle. Mas é que, ademais, este manifesto Nós, cando se publica no Brasil, eu encontro referencia de que xa tiña sido distribuído, tería sido distribuído, iso dixo o autor, no ano anterior polo seu autor en Mao, no Xiado e Lisboeta. Non vou dar a síntese, é un típico a síntese de que vai a través de Petrus, que o editou, un pseudónimo de Pedro Veiga, resgatouno e publicou o que foi distribuído en Mao no ano anterior por Antonio Ferro no Xiado. O tipo tamén nos informa de que intentou conseguir, porque Antonio Ferro asegura que houve outra edición, que houve dúas edicións previas deste manifesto antes de ser publicado na Claxon. Tamén encontrei a referencia, mas non encontrei o artigo, de que publicou en 1919, o ano anterior á revista galega, un artigo creo que era na Ilustración. Había algunha, foi republicado despois na Ilustración portuguesa, mas creo que tiña saído nun xornal máis descoñecido antes. Eu non encontrei o artigo, e que se chamaba Nós, onde lanzaba unha especie tamén de apelo á súa xeración. Será a altura de presentar moi rapidamente este individuo, este rapaz. Este rapaz foi o editor accidental de Orfeo. Foi o editor accidental de Orfeo por piada. Mas, olle lá, que servizo este do Antonio Ferro figurar como editor. Esta é unha carta son as palabras de Sá Carneiro. Ele non pode ser editor porque é menor.
non sabía, mas así ten moita máis piada. Gostaban deste tipo de brincadeiras. E o Sacarneiro ficou contentísimo con a nova ilegalidade. E o Ferro non se importa con iso? Preguntei. O Ferro? Entón você xulga que eu consultei o Ferro? Bon, foi así como editor. Hai outras referencias cando o papel do Casino de Vigo enviado pola Amado Garra para que Pessoa escreva o de Triunfal e finxa que enviara desde a Galiza, que Álvaro de Campos é un autor polo menos neste caso que envía desde a Galiza, despois Caeiro será galego. Aparece de novo Antonio Ferro aí como cómplice crédulo, lendo con outro Augusto Cuña, outro crío, esa é a foto da época, dándolle, en fin, certidão de nacimento a Álvaro de Campos. O mesmo con Caeiro, cando andaban finxindo que tiñan que dicer diante do Ferro que o guisado, despois de das ferias de Mondariz, bon, estive na Galiza e ali coñecín un tipo que se chama Caeiro, que é poeta e tal. Bon, por xa non fixo falta, porque apareceu aí un caixeiro viaxante, e todas estas son historias míticas do nacimento de Orfeo, en que aparece sempre o Ferro como rapaz crédulo e en varios momentos ligado ao asunto da Galiza. Despois, el non foi realmente admitido o núcleo duro de Orfeo, por varios motivos, e a verdade é que debían ter bastante bon ollo a vista do que ele se tornou despois. Bueno, algún non tivo tempo de comprobalo, porque se pegou un tiro como Sacarneiro. Cando Almada Negreiros lle pede a Fernando Pessoa que escreva, en fin, como foi aquilo da revista e tal, pois fica excluído Antonio Ferro, e todos estes son indicadores da súa periferia no movimento modernista lisboeta. Precisamente coloco este texto aquí porque tamén lle chamou Fernando Pessoa nós, os de Orfeo, que ten algún parecido con o ensaio que no 115 publicará Risco como Nós os Inadaptados, e que foi actualizado este ano con exactamente, en fin, con a polivalencia de xénero por libro da Tras Editora. Bon, hai outro detalle aínda, quanto me das? Que xeneroso está o... Bon, hai outro detalle, sendo un crío de 19 anos, andando aquí ás voltas, o tipo ten a honra de aparecer aquí na Galiza xunto con Pessoa, a primeira vez que aparece Pessoa fora de Portugal. Na crónica que Alejo Carrera Muñoz, que era o correspondente de Vida Gallega era a revista Olá da época, super glamurosa, charmosa, noticias da diáspora, e había constantes referencias a Portugal, como en toda a impresa. E hai unha crónica dos poetas lusíadas en que falan de algúns dos que están en fin, bombando, e din polo medio, en fin, que hai tamén unha tropilla de novos e que ha causado gran revuelo en el grupo de los Renacimiento. Renacimiento son os de Renascenza. E isto en 1914, ainda non saíra Orfeo, foi no 15. E aparece aí Antonio Ferro, moi sorprendente. Bon, o proceso de como se produciu a revista tamén é moi interesante, os nomes, etc. Vai me interesar para o desenlace final, como se fabricou o propio nome de Orfeo. A última cita de Pessoa en que, non, esta é unha carta de Sacarneiro, chegan a chamarlle idiota.
non vale a pena insistir moito na leve rexeición de Ferro dentro do grupo órfico, porque, bueno, Sá Carneiro nesta carta a Pessoa, bueno, hai outros, teño por aquí outros motivos recollidos de implicación de Ferro. Ferro quería ser nós, quería ser do grupo, quería ser, e realmente cando foi ao Brasil con o nós, realmente le foi con espírito modernista, pensando en encarnalo. Sá Carneiro chega a chamarlle en carta para a Pessoa de idiota por causa de certos comportamentos imprudentes e ati intrusivos na procura de protagonismo. O tipo quería palco. Mas si valerá a pena insistir, para propostos xerais con que estes traballos, pois insistir en algúns outros vínculos, correspondencias entre o lado galaico e lusitano, onde todo isto se procesaba, a fabricación de revistas era nos Irmãos Unidos, o restaurante dos Pais de Guisado. Bon, en todo caso, entrar na figura bueno, deixar para, creo que, de Antonio Ferro. Quen era este individuo? Tal vez Pessoa e Sá Carneiro, como o resto do núcleo duro, tiveron, en fin, algunha premonizón sobre aquilo en que se podría chegar a tornar o crédulo rapaz, que foi chamado tamén de domesticador do modernismo, desde a poltrona do Secretariado de Propaganda Nacional, a SPN, do fascismo portugués, a cuxo servizo acabará por estar. Nos anos a seguir van confluir en Ferro, en fin, matices dun discurso nacional que ten sido visto como antimoderno, aínda que, en fin, eu encontrei pareceres, porque sí que lle dá cancha a Almada Negreiros, na revista Panorama, en exposicións, o famoso premio que tamén lle ten custado bastante a Pessoa do Secretariado de Propaganda Nacional, é toda unha fabricación de Ferro. El que muda o libro de Pessoa, faltabanlle 2 páxinas para gañar o primeiro premio, porque tiene que ser 10 páxinas. Bon, é evidente que despois, cando ficou tan fascinado polas ditaduras e comezou a entrevistar a ditadores, a Mussolini, chegou a ter entrevista axendada con Hitler. Teño aquí algunhas citas que non vou comentar do espírito que o anima cando ocupa eses postos de destaque. Non chega a ser o Goebbels portugués, mas é un bocado iso. Bon, era mellor parecido co Goebbels e non tiña un pé torto, mas e tiña un bon carácter, pelo visto, e acreditaba de maneira parece que moi, en fin, risoña sobre o que estaba facendo, que era bon para o país e que era bon tamén para a arte, etc. Encontrei opinións de todos os gostos. É certo que Antonio Cuadros, o seu fillo, colaborou moito, e a fundación Antonio Cuadros contribuíron bastante a lavar un pouco a imaxe de Antonio Ferro, mas o seu libro, por exemplo, de Viaxes á volta das ditaduras, que reuniu en 1927 moitas destas primeiras figuras, xa digo que non entrou Hitler por un acaso, mas estaba axendado. Isto non o viron Pessoa, nin o viu Sá Carneiro, Almada ainda o viu, sí. O secretariado, bon, algúns dos postulados do que pretendía o Secretariado de Propaganda Nacional e para Ferro. Realmente a imaxe de Portugal que temos, en fin, que veu despois, é cousa de Ferro. O que inventou el, os concursos, os ranchos, etc. E despois tamén o seu papel en Berna, mas isto xa é outra etapa. Na etapa, non me estendo por aquí para explicar como isto se procesou. Voltando e acabando no ano de graza de 1920, Ferro ten aí 25 anos e outros talentos parecían improbables. Toda esta onda era en fin, isto xa creo que tampouco procede, é outra parte da camiñada de Ferro que non cabe neste esbozo ás voltas das relacións, polo menos de nomes, entre os nós que aparecen Ourense, o de Lisboa, o de Río de Xaneiro,
e nestas relacións eu non sei se alguén debe algo a alguén. En fin, quen se teña embarcado en aventuras de revista de papel, e eu xa pasei varias, na súa idealización e concretización, pois seguramente poderá contar entre os capítulos centrais que viveu en grupo, porque sempre é unha aventura coral, a escolla do nome para ela. E quen teña pasado por varias experiencias, pois cairá na conta de que sempre é un proceso diferente, no acaso dos detalles e parecido no sistémico da vontade diferencial. Até se podería asegurar pelo aprendido en carne propia, mas tamén polas crónicas coñecidas de aventuras alleias como as anteriores, que son procesos semellantes os que andan por trás da maioría destes emprendimientos en toda parte. Se fora a mesma área lingüística, separada pela distancia xeográfica e temporalidade escasamente asíncrona, as posibilidades de paralelismo na predilección por certas etiquetas nominais escollidas resultan máis verosímiles, porque contexto histórico e linguaxe tamén xogan papel importante nos paneirados de hipóteses, acredito que até máis que a imitación síncrona. Este é algo que se procura precisamente evitar para conseguir a distinción. Eu acredito que os da revista galega sabían do suplemento do noroeste da Coruña, mas bom, salvo que se busque unha afiliación que en certa distancia normalmente xeográfica tente conseguir un prestixio alleio sob a tutela colocándose. Bon, a súa designación para a revista galega, o propio nome de Nós, polo seu poder identificador, pola súa capacidade definitoria de grupo plural. Ao mesmo tempo, creo que pasaron por las coincidencias con o do noroeste por este asunto, ao mesmo tempo singularizadora dele como suxeito en relación ao resto, ten un carácter redutor de emblema exclusivo na nosa lingua, e creo que é por aquí que vai as coincidencias. E se a lingua estivese liberta de certas interferencias, como non é o caso da castellanización persistente desde hai centurias nesta variedade matricial da Galiza, até pode convocar máis ricos significados, tipo lazo apertado, tipo medida náutica, tipo ponto de converxencia. E isto funciona moi ben no Brasil e en Portugal e en outras partes. Ou outros usos sustantivos como opulentas suxestóns acrescentadas. E noutras partes do planeta, onde o desembarazo acontece, a designación está sendo agora mesmo usada como nome de empresas e mesmo serve de cabeceira de revistas. Facei unha proba na internet. Agora mesmo, en Goiás, existe esta revista chamada Nós, e ainda que anda por lá un antigo alumno desta casa, o Carlos Antón Corbacho, pois non consta que nisto teña que ver xa saudades ou manobras da xente galeguista ser odio no cerrado, porque eu repasei el te ha falado de outras revistas as datas e o persoal implicado. O grupo Nós tamén no Brasil usa o rótulo con este requinte gráfico do maiúsculo no medio para diseñar un programa do Instituto Facendo Historia, que se volta para acompañar adolescentes en proceso de saída dos servizos de acollimento. En fin, é un exemplo de uso franco e lato, desimpedido de equívocos, para máis significar o mesmo que deben pretender outros grupos empresariais no Brasil. Hai outro grupo, o grupo tamén Nós, todos se chaman Nós, e neste caso é multinacional, de comunicacións que resultou da fusón, este xa é o galego, da fusón de Multimedia Zoom e de Optimus, telecomunicacións. Este noso Nós Televisión, o cabeceira do noso xornal galego, pois, bon, evidentemente, aquí xa funcionan os centenarios e as homenaxes, creo que neste último sentido. En fin, non teño claro se o uso da etiqueta dentro do último anuncio do supermercado Gadis non van poder con Nós, que foi trending topic a nivel estatal, en fin, nos días pasados, se pretende, en fin, pasar tamén da eficacia pronominal a curto homenaxe da revista e grupo que está de aniversario secular. En fin, de cualquier modo, como toda esta aparente divagación justifícase por ser de entre as múltiples posibilidades e motivos de abordaxe que aquí nos convocan, en fin, tamén a da de onde raio caiu a designación, como fixeron.
e eu creo que nos permite lanzar polo menos estas especulacións de novas pontes para a lusofonía como lanzaron ideolóxicamente os promotores da revista. En fin, aínda que a meu ver e na liña de falsificación, que onte falamos de romances e tal, eu teño asento de batismo da revista galega, que tamén irá para o papel, para a palla, naturalmente falsificada, e a lela mas non dará. Teño unha versión en banda deseñada que empecé a facer pinitos e que sería moito máis consumível. Leo vos só en todo caso, porque son 2 sketches, xa digo que é falsificado. O anuncio do Café Moderno está no primeiro número de Nós. Todo está datado e xustificado. A segunda reunión aconteceu realmente e estaban quen estaba. A primeira é moi probável. Só a un entón. Deixasme a un só. Febreiro de 1920, Gran Café Moderno, Rúa Progreso 45, Ourense. Iluminación media e mobiliario clásico máis convencional dos novos botequíns de principios do século pasado. Un único espello na parede de fundo, varias mesas están ocupadas e hai certo fragor de palratorio no ar. O fragmento recolle apenas o bocado da conversa que o empregado de café apaña no momento de servir unha das mesas, na que 2 personaxes conversan, Vicente Risco e a de R. Castelao. Este ten 34 anos e o outro vai para os 35. Risco: oi, e tú podías ir pensando algo para a capa? Castelao: vamos ver, Vicente, a cousa está bastante verde. Para meterse con iso, temos que facer algo máis e ter un nome. Risco: un nome o de menos, Daniela. Algo tipo Europa, Cosmos, Idea Nova, ou así. Aí na primavera, o máis tardar, antes de verão, xuntámonos para definila e acordamos como chamarlle. Acordamos quen? Di Castelao. Risco: o grupo, nós. Castelao: vos, os de Ourense. Non, home, os de Ourense, Coruña, Rianxo, Santiago, por aí, os que xuntemos, nós. Convocamos un encontro para definir a estrutura e os conteúdos e, en fin, que é o importante. Castelao: convocamos onde? En Ourense? Non, home, xa vexo por onde vas, pode ser nun punto máis intermedio e así poderá ir máis xente. Castelao: o do nome é importante, Vicente, mesmo para a tipografía que se empregue, porque o que máis se leva agora é xugar con a tipografía. O moderno ten pouco boneco. Risco: ainda debas pasar de moderno. Mas, en fin, tú saberás, falamos en grupo, todos nós. Nós, pois, ben, algo é algo para arrancar. Esta é a primeira parte da partida de nacimiento. A segunda é oficial, e deixámoslo aí. Pois moito obrigado tamén ao profesor Quiroga por a súa intervención e agora é o momento das preguntas. Temos, penso que sí, 10 minutos para preguntas, ou se alguén quere dirixir alguna outra ao profesor Domínguez. Sí, claro. Un segundinho. Eu quería facer unha suxestión ao profesor Quiroga, que pasou con velocidade non é diario. Non, dicía que facer unha suxestión ao profesor Quiroga porque pasou con velocidade futurista por algunhas cousas que ao mellor non toda a xente coñece, non? Entón, digo eu, se será útil explicar o que digo non ten importante. Obrigado. Non, dicía iso, non? Pasou con moita velocidade e se callar explicar quen é Alfredo Pedro Guisado, os Irmáns Unidos, e Orfeo, a mellor, pois, para algúns sectores do público que a mellor non. Eso que é procedente. Responder. Bon, Alfredo Pedro Guisado era o fillo dos Guisado, que tiñan un restaurante, eran emigrantes de Mondariz en Lisboa. Escreveuse en Direito, mas, en fin, deberon de puxar das orellas para que as reunións as que ia para isto de facer revistas, que eran no Martillo de Arcada, na Brasileira, fosen, en fin, tiña que botar unha mão ali. As reunións para a fundación da revista pasaron a ser
no restaurante galego dos Guisado, nos Irmãos Unidos. Ali foi onde se leu, onde o Almada Negreiro se subiu á mesa para ler o de triunfal do Álvaro de Campos, e onde esas brincadeiras con galegos pois andaban, porque o Guisado viña de ferias aquí a Galiza e escribía Pessoa desde Mondariz, etc. Alfredo Pedro Guisado, en algún momento chamado tamén o membro máis esquecido do Grupo Orfeo, mas en algún momento tamén un dos amigos íntimos de Pessoa na primeira época. Tamén debe ser contado que cando se montou o Cristo, en 1915, un ano durísimo de violencia en Portugal e en Europa, o enfrentamento político e violento en Portugal, e o Afonso Costa, o candidato republicano que tiña padecido un atentado os días antes, había atentados constantes e asasinatos e houve un rexicidio, etc. Todo así comprimido. Pois ian un eléctrico e houve un estouro no motor e o tipo pensou que era outro atentado e deitouse pola xanela e partiu a cabeza e estivo a punto de morrer, etc. E fixeron unha brincadeira, fixo Fernando Pessoa unha brincadeira en nome de Álvaro de Campos nun xornal que non dá para explicar, mas unha turba enardecida rodeou os Irmãos Unidos para apedrexalo, para romper as pedras. Eu calculo que pode ser un detalle tamén para que os pais pegasen na orella do Guisado e dixesen: mira, chaval, estuda ou traballa e déxate destas, en fin, brincadeiras que son violentas. Despois tamén se comprometeu moito máis politicamente e houve algún afastamento en fin, cada un foi un pouco polo seu lado e Pessoa, pois morreu, claro, e outro suicidouse en París, mas ten unha intimidade e unha proximidade intensa e é o vínculo, é o que explica as 5 reseñas, casi, de Orfeo que saíron aquí na Galiza, en el Eco de Santiago, en fin, en el TEA de Mondariz, e todas positivas, algo que a imprensa, a crítica actual pesoana pois acabou por como algo excepcional, e isto tiroulle a preeminencia a outros documentos que tentaron colocar a aparición de Pessoa en España en tal data, que a vez foi sendo máis recuada de chegar a referencias galegas que son únicas. E por aí bastantes vínculos da xente nova, en fin, non consta que Manuel Antonio ou algún destes conectase con Guisado, mas hai outras posibilidades de estender. O Emporio de Mondariz até editaban revistas, moi interesante. Supoño que con isto basta. Para o que preguntou se basta ou non. Pois máis preguntas. Quero convidar tamén os palestrantes a que dialoguen sobre algunha cuestión que achasen pertinente. Aproveito para comentar unha cousiña. Primeiro, antes de máis nada, agradecervos as estupendas palestras, fantásticas palestras a César Domínguez, eu creo que vou rever, porque muchas cousas que me interesaron moito, evidentemente tamén a de Carlos. E unha curiosidade a modo de brincadeira, xa que estamos con este ton, e é que tamén aquí hai como unha especie de ciclo temporal un pouco absurdo, e é que até este momento, este ano, houve 2 presentacións nesta sala. A primeira foi Nós os Inadaptados, que non sei se o sabías, probablemente non, sabías que a primeira presentación foi a dese libro, que acabas agora, estás ti presentando tamén, pero que estou recuando no tempo. Eu estive nela. Estabas aquí, vale. Claro, estaba tamén recuando no tempo, e se cadra o feito de nós agora presentar sempre, con Nós os Inadaptados, agora con Nós e o mundo e nós somos tamén a causa da nacimento, da nascenza,
La revista non, como modo de brincadeira, permíteme este ciclo temporal. Ben, preguntas ou comentarios ou máis brincadeiras? Non? Ni sobre a banda deseñada, ni sequera por... Sí, pois supoño que o que procede é que pregunteo, claro. Pois, eu quería preguntar, pode que supoño que desde a ignorancia, entón adianto desculpas, todos os exemplos colocados sobre outros casos de nós, outros rótulos nós, anteriores á revista, como posíveis fontes de inspiración, que hai do álbum de Castelao? Quer dizer, que ocorre con iso? Que lugar toma iso? Eu non encontrei proba algunha de mimes, imitación, cita, nin para o lado irlandés o Sinn Féin, que era, en fin, algunha vez tiña ouvido que podía ter algo que ver, nen que, con o caso lusófono, o que si encontrei unha proliferación tremenda, mas que ten todo o sentido pola propia categoría gramatical que constitúe esa sílaba monotal e o que representa, e a polivalencia do seu uso, ainda hoxe, pois, continúa probando. Só que, bon, no caso de Cerro, como andaba tan ligado, andaba aquí no asunto galego, tan tal, e dijo, a ver si el viu algo dos galegos e usa, ou a ver se os galegos viron, vía Manuel Antonio, vía tal, algo do manifesto portugués, mas creo que non, creo que unha, en fin, coincidencia, é un dicirnos nós. Eu creo que tamén a iniciativa esta de facer algo aquí en filoloxía foi un pouco algo por aí, tomar a revista e dicir nós, para dizer a Jaén, non vas poder con nós. O mesmo para o virus, para manter algo de vigor, que está moi ben. Pois. Pero quen sabe, poden aparecer ainda documentos. Pois. Eu aproveito para preguntar. Sí, por favor. César, xa, obrigado. No ese mundo de revistas, o mundo en lingua inglesa está probablemente moi mermado. Sí. E, no entanto, hai algunha referencia, a comenzar por as traduccións de Joyce, ¿no? Alguna hipótese sobre iso? No, sorprendeume cando o revisei o caso de Irlanda, ten relación co que mencionaba antes Carlos, no? Que decía que intuitivamente pensábamos que Portugal pois está a ocupar un lugar importante e no marco das revistas pois ocupa aproximadamente, porque xa digo que o cómputo necesita de ser examinado con maior detalle, está en pé de igualdade con Galiza, no? Pero tamén intuitivamente esperaba atopar un número importante de revistas irlandesas, e solamente hai unha. Tamén intuitivamente pola viaxe de risco e demais pensaba atopar máis revistas alemás, e solamente hai unha. Teño que seguir dando voltas sobre iso. Sí, moitas grazas. Sí, póseme. Moitas grazas, foi interesantísimo, só quería facer un apunte no sentido de que me pareceu moi relevante a idea de redes sociales, non? Eu creo que as correspondencias, non? Que era algo tan da época, básicamente era o que se facía, non? Ter correspondentes noutros lugares do mundo, e creo que eso, a miña percepción de nós agora o preparar esta participación foi tamén nese sentido, non? Eu falei a idea de xeración tamén na mesma, apuntando na mesma liña, non? Persoas de idades moi próximas, de intereses próximos, con esa
eses manifestos, non? Esa actitude, e desde logo a de rede social, que claro, bueno, vou facer tamén un chiste, porque ao ver esos comentarios, non? Que son tremendos, a propósito dos meridianos, que parecían as redes sociais actuais, non? Parecían tweets clarísimos, non? Para ao meu parecer. Moitas grazas, interesoume moito. Pois, máis preguntas? Non queremos facer un pouco de sí. Ala, atrás. Daniel. Grazas. Eu quería facer dúas preguntas. En primeiro lugar, se podemos considerar que haxa proxectos digamos, do tamaño, do volume, do tipo que foi Nós na súa época no resto da literatura, na literatura mundial e noutros países, en primeiro lugar. En segundo lugar, se creen que o caldo de cultivo, a esencia que tivo o proxecto Nós, se pode estar volvendo a producir nestes momentos na Galiza actual. Pois, quen quixer. Non sei se queres que comezo. Véxome máis implicado pola primeira pregunta de Daniel. Para min hai un paralelismo que non quere decir tamén que un paralelismo que non quere decir, como mencionaba, por exemplo, antes tamén Carlos, co caso de Portugal e Brasil, que sexan unha relación de imitación, pero hai un paralelismo claro que é coa situación das revistas vanguardistas dos anos 20 en Bélxica, con unha rede e un proxecto para construir unha literatura nacional co que vexo moitísimas similitudes co caso de Nós. É dicir, as revistas belgas desa época construen un campo que é moi semellante ao campo no que está a situarse Nós en relación con esas outras 21 revistas producidas en Galiza e tamén as revistas de contido galego producidas na Galiza espallada, en Bos Aires e en Montevideo. E por aí podería seguramente haber unha liña de investigación interesante. Bon, eu non sei se Daniel te referías a comparativa na altura ou a comparativa como presente, ou as dúas cousas. Quer dizer, se había algún proxecto similar desa envergadura, dese porte na altura de Nós, ou se hai agora algo que poder... A primeira pregunta iba máis encaminhada se naquel tempo, se nos anos 20 ou 30, se había un proxecto dese tamaño, desa entidade ocorrendo simultaneamente nalgún outro lugar do mundo, e a segunda pregunta iba máis encaminhada cara se neste momento se está dando o caldo de cultivo tanto na Galiza como noutros espazos para un proxecto do tipo de Nós. Bon, o da revista en papel creo que tivo unha época dourada no século pasado, algo xa aludía, bon, todo o que pasaba de interesante, de fulgurante, de novo, pasaba primeiro, pasaba mellor e ás veces pasaba únicamente en revista, non en libro. E había un caldo riquísimo. Realmente tamén na Galiza había moitas publicacións xornalísticas, diarias, semanarios. A galiciana agora é un instrumento fantástico para poder ver que en cualquier freguesía, en Marín, había un xornal, ou e as revistas literarias acaban por ter unha importancia como a de Nós, porque llamamos Nós a posteriori. A realidade de Orfeo é en fin, é unha reliquia, e a presenza, o modernismo portugués leva o nome de dúas revistas, a primeira fase e a segunda fase. O primeiro modernismo é o orfismo e a segunda fase é o presencismo, xa en Coimbra.
mas a importancia no campo cultural da época, pois a importancia tiña o Xulio Dantas, contra o que escreve o manifesto o Almada Negreiros. Eles eran tratados de piraos, só que foron os renovadores, e a perspectiva posterior, nós, que ollamos para atrás, apagamos bastante injustamente no caso de Xulio Dantas, porque é un autor interesante, e todo o mundo coñece o Xulio Dantas polo basta, pum, basta, o Dantas é en fin. É como se agora algún dos fanzines que se están cociñando aquí, aínda existe iso en papel, pois alguén dos que participa lanza unha diatriba anti Manolo Rivas, morra, pim, basta. Quen son os que aparecen nos xornais, que son os Xulio Dantas? Preguntáronlle que lle parecía, que lle parecía esa literatura, si era de loucos, e o tipo, houve unha tentativa de tratalos de malucos, de preguntarlle aos médicos e aos psiquiatras se eses estaban pirados. Verderon pouquísimos números, mas depois co escándalo e a acusación, sobre todo da Capital, de algún xornal, a crítica negativa, estes están pirados, pois venderon algúns máis, que se vendían casi en mau ali na brasileira. Mas a importancia na época ficou un pouco anecdótica. Mas con a pasaxe do tempo, estudando e colocando no seu sitio, vese que é o renovador, que é o importante, e pasa a ter outra dimensón. Entón, iso aconteceu en moitas partes do mundo, creo que, en fin, era a época da revista en papel. Tamén na España, en Madrid, non teñen o mellor a sorte ou a fortuna de servir para marcar etapas divisorias, renovadoras, como aconteceu no caso de Portugal, mas dame a impresión de que iso aconteceu un pouco por toda parte, e o caso nos é mimético, mas, como decía moi ben César, non é que imiten é unha coincidencia da época, era o medio máis áxil, máis rápido, en que xente nova podía escrever algo e distribuílo a mao na tabacaría, que a brasileira tamén vendía tabaco e era a librería e tal, e era un pouco iso, mas non entrou no circuito oficial. Todos estaban dicindo que eso era un disparate. As únicas críticas positivas foron feitas na Galiza, e o máis espectacular é que lle encargaron a Barcia Caballero, mandaron ya a revista, e Barcia Caballero, que era profesor da Facultade de Medicina, escritor, era médico e era o director do psiquiátrico de Conxo. Entón, o director do psiquiátrico de Conxo, que estaban tratando de literatura de manicomio aos dos feu en Portugal, pois o tipo di que pasa o exame, que é fantástico, e que o mariñeiro de Pessoa, que xa só iso merecía xusta fama. Mas iso damoslle importancia a nós agora, o que apareceu aí, a crónica de revistas de outras partes e tal, a que mencionaba César, é enorme, e creo que é unha coincidencia de época e de medios. E agora ese medio é un pouco, eu supoño que vai voltar algún revivalismo ao papel, mas hai outros instrumentos máis masivos que pasan polo digital e pola internet. O blog xa está en retroceso, mas hai outros instrumentos, e todo vai moi rápido. Estamos lonxe de poder saber, e todo caduca moi rápido. Non se pode comparar a efectividade en fin, o papel é algo máis lento, ten un efeito máis, o digital evapórase con unha velocidade brutal, e entón creo que a comparativa non dá. En fin, agora podes lanzar algo, a revista esta Palabra Común, que é alucinado, pedironme aí un texto, e que lles mandei un texto en papel, e como dispara, porque te podes estar lendo xente de África, que era dunha intervención en Cabo Verde, ou no Brasil, ou nunca imaginaches, mas para a semana que ven xa ninguén, iso está no fundo, e ese texto xa quedou absolutamente esquecido. E creo que é unha comparativa que polo soporte que non cabe nos tempos pasados, nos tempos presentes. A ti, Daniel. Ben, máis? Non, ninguén ten ninguna pregunta máis? O comentario?
convido novamente os intervenientes a que dialoguen entre sí, mas... Eu gostei moito do de César. E iso que me dá medo, esta xente que digo, esta mañá collín fixen aí unhas notas, entón digo, hostia, tío. No, pero o seu talento está probado. Pronto, pois logo o que procede... Sara... Pouco? No. Esa Sara quere intervir. Non? Pois... Pronto, pois se non hai máis preguntas, última oportunidade. Pronto, pois moito obrigadas no nome da comisión que organizou o ciclo completo, neso estas dúas palestras de hoxe, as asistentes por asistirdes, as que están a presenciar polo streaming por estaren aí e as palestrantes por palestraren. Obrigadas.